Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Unha xornada máis, estamos ca información na radio, na televisión de Cerceda, na televisión municipal de Cerceda e tamén, se queren, por internet, na nosa canle de YouTube, TV Cerceda, ou na web rtvcerceda.com. Hoxe, martes, día 10 do mes de marzo, imos a falarlles do Colexio O Cruce, porque este próximo sábado celebra nunha festa o seu 50 aniversario que se vai a producir ao longo de todo este ano. Tamén ali van a renovar a cuberta do colexio no mes que ven. Faremos de orientación e asesoramento que poden atopar no centro de día para o cuidado de persoas dependentes. Haberá mañán un corte de agua na parroquia de Rodís. Saberemos a que hora e por que lugares. Tamén este sábado que ven hai sábados de baile. Falaremos aínda desa exposición que poden ver sobre arte gráfica e de a obtención do rexistro clave que poden facelo no Concello de Cerceda. En canto aos deportes, falámoslle hoxe da Atlética Silva, porque en este caso volveron a competir con moi bons resultados. En canto ao tempo, as previsións pola mañán son de que entra unha fronte non moi importante, pero que traerá de novo precipitacións pola mañá. Este próximo sábado, día 14 de marzo, se vai a celebrar no centro do Colexio O Cruce de Cerceda o 50 aniversario. En este caso se centrará nese día 14, aínda que ao longo do ano haberá máis actividades para conmemorar o 50 aniversario. Para todas aquelas persoas que teñan pensado acudir, falamos da comunidade escolar actual, a exalumnos, exmestres, etc., decirlles, segundo informan dende o propio centro, que só é posible acceder ao recinto co ticket adquirido previamente no centro ou por invitación, xa que o aforo é limitado por cuestións de seguridade. Actualmente as entradas xa están esgotadas. No caso de producirse algunha devolución, comunicaráselle a aquelas persoas anotadas na lista de espera. As persoas convidadas ás que non se lles entregou a entrada física terán a súa disposición nos accesos ao recinto. Se non chove, o acceso realizarase polo portalón principal e pola porta da piscina en caso de que non chova. Si chove, a entrada se vai a facer polo pabellón municipal. Non se permitirá o acceso en coche ao recinto, agás no caso de persoas con mobilidade reducida. A apertura de portas vai a ser ás 12:15 da mañán para que o evento comece xa a 1 da tarde cos discursos institucionais. A 1:30 comenzará a actuación musical e logo a continuación haberá un xantar de convivencia e actividades paralelas, como pode ser unha exposición de fotos, un mural histórico, visitas guiadas ao interior do edificio, etc. A festa está previsto que remate sobre as 6 da tarde. Este evento se vai a desenvolver principalmente de pé, pero haberá sillas, habrá cadeiras disponibles para persoas maiores ou con problemas de mobilidade. Lembramos que está prohibido fumar en todo o recinto escolar e agradecen a colaboración de todas as persoas asistentes seguindo as indicacións do persoal da organización, xa que se trata dun evento grande con moita xente para un centro pequeno, polo que piden comprensión se xorde algún pequeno imprevisto organizativo e que tratarán de resolver do mellor xeito posible. Para calquera dúbida ou aclaración poden contactar co propio centro, ou ben por teléfono ou por correo electrónico. Un colexio, o Colexio Cruce de Cerceda, que, seguindo a falar deles, vai a renovar a cuberta a partir do mes de abril. A Xunta de Galicia comunicou ao Concello de Cerceda que as obras de renovación da cuberta do centro escolar van a comenzar a primeira quincena do mes de abril e, en este caso, vai a invertir máis de €500 millón. Isto ven dende, lembren, cando o temporal Martiño levantaba parte da cuberta que fixo que se suspenderan as clases. Pois ben, se executou esas obras de reparación de parte da cuberta que fora levantada e agora saliu a licitación o que
xa a sustitución total da cuberta que vai a chegar a €500.000. O obxectivo da intervención é a de cambiar as cubertas que aínda non foron renovadas. En total son 2.135 metros cadrados en total. O igual que se fixo coas partes nas que xa se actuou, se vai a emplear panel sándwich de 30 milímetros de espesor colocados sobre unha subestrutura metálica de plásticos ou de pórticos, mellor dito, e correas apoiadas sobre forxado existente, con illamento baixo cuberto de poliestireno. Ademais, se vai a modificar algunhas das cubertas pasando a ser de 2 augas, aínda que respetando a pendente existente. Apuntan dende a Xunta que se van a colocar tamén canalóns e baixantes novas, quedando a cuberta completamente sustituída. Isto é no mes de abril, está previsto para a primeira quincena do mes de abril, pero lembren que o máis inmediato será a de que este próximo día 14 será a celebración do 50 aniversario do Colexio O Cruce. O propio día foi o 21 de xaneiro, o mércores 21 de xaneiro, cando aí era matemáticamente o día en que se producía o 50 aniversario, xa que o 21 de xaneiro de 1976 se publicaba no Boletín Oficial do Estado a orden de creación do colexio, que en aquel momento se denominaba el Cruce, Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica. Máis temas, falamos agora do centro de día, porque aí se ofrecen servicios de orientación e asesoramento para persoas coidadoras. O Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda organiza un proxecto comunitario de orientación e asesoramento dirixido a familiares de persoas maiores dependentes. Este proxecto comunitario ofrece orientación, asesoramento e apoio psicosocial a familiares de persoas maiores dependentes para mellorar a súa calidade de vida e facilitar o coidado no fogar. É gratuito, incluye información sobre recursos, formación en coidados, acompañamento emocional e xestión de axudas para reducir a sobrecarga do coidador. Se basa en saber, escoitar, apoiar e acompañar. Se alguén quere utilizar ou que lles asesoren, que lles orienten, teñen que pedir cita. Poden pedir cita previamente no teléfono do centro de día, que é o 981 68 5209, 981 68 5209. Recordámosles que mañán mércores vai haber un corte de agua que vai a afectar a parroquia de Rodís. A empresa concesionaria do Servicio de Aguas Municipal, Espina y Delfín, informa de un corte no suministro de agua da traída que será mañán mércores, día 11, dende as 9 da mañán ata 1 da tarde. Mañán mércores, día 11, de 9 da mañán a 1 da tarde, e que afectará as aldeas de Adro de Rodís, de Pazos, de Sucadío, de Sandián e zonas limítrofes a esas aldeas. Teñan especial precaución cos electrodomésticos que precisan de agua para o seu funcionamento, xa que poderían averiarse polo corte da agua, que será mañán mércores 11 de marzo pola mañán, de 9 a 1, e que afectará, como decíamos, a os seguintes puntos na zona de Rodís: Adro de Rodís, Pazos, Sucadío, Sandián e zonas próximas. Falamos agora de sábados de baile. Este sábado que ven hai unha nova edición de sábados de baile. Sábado día 14, o dúo Caramelo será o encargado este sábado de poñer a música de 7 da tarde a 10 da noite no local social no edificio do Museo do Moucho. Unha nova edición para todos aqueles que queran divertirse con música, baile, socialización, etc. Este sábado, o dúo Caramelo de 7 da tarde a 10 da noite no local social no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta. Na Biblioteca Municipal de Cerceda, na xa anexa, xa de exposicións Xosé Neira Vilas, está unha exposición sobre a mostra do 19º Premio Internacional de Arte Gráfico Jesús Núñez, un premio patrocinado dende a Diputación da Coruña. Vai a estar exposto ata o próximo día 19 de marzo. Ese sería o último día. Se o queren ver, poden velo polas tardes, de luns a venres, de 3 a 8, e os sábados polas mañáns, de 10 a 12, na Biblioteca Municipal de Cerceda.
Outro tema, o Concello de Cerceda está emitindo credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. Falamos da clave permanente ou clave móvil. A obtención da identificación clave se realiza de xeito presencial nas oficinas do Concello, evitando así desplazarse a outros lugares, como por exemplo a Coruña. Calquera persoa que así o desexe poderá obter de xeito presencial e sin desplazarse fora da súa contorna, poderá obter a identificación clave que é necesaria para acceder a diferentes servicios digitais. A acreditación de identificación faise na oficina ante un empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e tamén de un número de teléfono móvil donde lle chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade, por exemplo, do certificado digital ou do DNI electrónico. En este caso, poden facer todo isto no Concello directamente nas oficinas xerais do Concello. Pois nos deportes, hoxe falaremos de Atlética a Silva, o clube cercedense Atlética Silva Ordes, que en este caso sigue competindo a nivel autonómico, pero tamén a nivel nacional, con boas actuacións non só dos atletas de Atlética Silva, sino atletas que saíron de Atlética Silva e agora militan noutros clubes. Pero houve unha gran actuación no Campeonato de España de lanzamentos longos na categoría Máster, que se celebrou as pasadas fins de semana. A nosa atleta Lucía Doval Sánchez firmou un excelente campeonato, logrando a primeira posición, medalla de ouro en xabalina de 500 gramos, maiores de 50, con a súa mellor marca persoal, con 28,58 metros. Tamén obtivo a primeira posición en lanzamento de disco con 23,82, tamén ca súa mellor marca persoal. Ademais, en categoría xabalina, María de los Ángeles Rodríguez conseguiu a primeira posición en medalla de ouro en maior de 65 cun lanzamento de 21,86 que foi o récord do campeonato. Así que, noraboa, os atletas máster non só as categorías de base, que tamén consiguen magníficos resultados, sino tamén os atletas de máster, na categoría máster de Atlética a Silva. En canto tempo, para mañán mércores vai a chegar unha fronte fría, pouco activa, pero que traerá mañán ceos de novo grises con precipitacións que poden ser febles e serán máis probables canto máis ao norte. Pola tarde iránse abrindo grandes claros en toda Galicia e as temperaturas van a experimentar un lixeiro ascenso, sendo o ascenso máis acusado nos valores mínimos. O vento soprará do norte-noroeste frouxo en xeral e irá virando a suroeste ao final do día. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.